creo que sacamos unha campaña, é unha iniciativa, aparte de curiosa, importante para o desenrolo dunhas das ordenanzas máis importantes da nosa cidade, como é a ordenanza do botellón, a ordenanza anti o botellón. Xuventudes, consideramos que no proceso de elaboración desta ordenanza tivose en conta mayoritariamente a opinión da policía ou dos veciños e das veciñas que xa coñecemos, pero temos a sensación de que ninguén se parou a preguntar que alternativas ou que opinión tiña a xuventude de Ourense respecto a esta situación. Por iso nos lanzamos esta campaña, esta iniciativa titulada Mocellón, a mocidade opina sobre o botellón, co obxectivo de preguntarlle á xuventude, tanto aos menores de idade e aos maiores de idade, nunha enquisa en formato de Google, como temos aquí, a súa opinión sobre o botellón e como o solucionarían, que alternativas eles propoñen eles ou elas, ou incluso que como regularían, ademais de coñecer algunhas cuestións de como mellorar as situacións dos bares nocturnos. Incluso a xente menor de idade se lles parecería adecuado a creación ou dende o concello se apoyase algún método de control para que a xente moza puides entrar nas discotecas pero sen consumir.